Moi boas, son Benito, un profe do Colexio de Covelo. Estou aquí no Educol coa idea de falarvos da importancia das TICs no noso centro. Como podedes comprobar, tamén nós levamos moitos en elementos tecnolóxicos, facemos que os nosos rapaces, os nosos nenos e nenas, pois estén poñéndose o día nesta nova escola, na escola na que empregamos todos e cada un dos mellores medios que as TICs nos poden ofrecer para que estes nenos do futuro estén preparados para o mundo tecnolóxico no que está por vir. Son Crispuga, @Crispuga nas redes sociais. Realmente as TIC penso que nos abren un camiño a colaboración, sin horarios e sin fronteiras, un outro camiño a creatividade, sobre todo incluso para os que somos menos creativos, e sobre todo un mundo para compartir experiencias e sobre todo para coñecer xente. Entón, vos animo a todos a que vos integredes e traballedes coas TIC. Hola, boas tardes. Estamos aquí nas xornadas Escola TIC, Susana, Domingo e mais eu que me chamo Pablo, en representación do grupo IOBAI Educación. Podes nos atopar en educación.iobai.com. É un proxecto novo, acaba de nacer, como creo que non estamos casi nin paridos. Temos varias pretensións, pero bueno, as pretensións están organizadas en base a principios de aprendizaxe activa, software libre e licencias de contido copyleft. Pretendemos discutir moito e organizar e consensuar unha metodoloxía de creación e transformación de recursos educativos. Vémonos na rede. Mi nombre es Begoña López Soto, soy profesora de inglés de un centro de secundaria del IES Fernando Esquío de Neda. Y creo que las TIC son fundamentales porque no podemos hacer lo que hicieron con nosotros cuando éramos alumnos. Además, los alumnos de este siglo necesitan saber el por qué y para qué. Entonces, aprender inglés repitiendo otra vez las mismas estructuras y repitiendo los verbos es un absurdo, ¿no? Entonces, tengo un blog de aula que se llama English is All Around y mis alumnos allí ven y se comunican con otros alumnos y practican la lengua viva, porque eso es lo importante, que sepan que pueden irse a todas partes, porque el inglés está en todo el mundo. Gracias. Hola, estamos en Escola TIC e somos 4 dos componentes do proxecto As Nosas Letras. As Nosas Letras é un proxecto colaborativo no que compartimos experiencias de centro, de aula, relacionadas coa celebración do Día das Letras Galegas. Pola miña parte, participei co Centro Infante Felipe de Borbón de Salvaterra cando traballei nel. Eu participo dende o CEIP Marquesa do Pazo da Mercé cos distintos cursos de primeiro ciclo. Eu son Susana Lamela e participo no CEIP Nosa Señora dos Remedios de Ponteareas. Eu son José Antonio Fraga e participo co CPR Luis Viver de Ourense. O proxecto sigue aberto e se queres compartir con nos a túa experiencia, contacta con nos en As Nosas Letras buscando o blog letrasgalegas.blogspot.com.es. Ola, chámome Xoan San Martín, son profesor do Colexio Vila do Arenteiro do Carballiño e o meu uso nas TICs é que desenrolado desde fai 4 anos un blog como o mesmo nome, onde os rapaces poden acceder a todos os contidos das clases, elaborolles vídeos e agora estou co tema das redes sociales e facendo que, como o Facebook é accesible a todos, pois teñan contidos tanto en matemáticas, ciencias da natureza e temas relacionados ca súa etapa educativa, xa que son profesor de matemáticas e ciencias en secundaria. Eu son Alfredo Álvarez, traballo no Instituto de Salvaterra de Miño. A miña experiencia no eido das TIC é fundamental, cambiaron absolutamente a miña forma de ver o ensino. Chama Tabletea e é unha experiencia con dispositivos móviles para rapaces con dificultades de cuarto de PDC. Cada rapaz ten a súa tableta, neste caso Android, espero que pronto podamos cambiar. E, xa digo, nos iniciamos con un simple blog e utilizando as tecnoloxías de información e da comunicación. Basicamente empezamos cun canal de vídeo moi interesante no instituto, participando en proxectos como Cuentalibros, Pois si eres tú e outros. E claro, é fundamental nos rapaces con dificultades pois que vos contar, con experiencias como iPad e autismo,
e despois a hora de xestionar todo o que é a información. Eu considero que as TIC son unha potentísima ferramenta tamén de socialización. De feito, estamos aquí moitos desvirtualizándonos, que nos coñecemos a través da rede, e nesta experiencia que estamos a considerar moi interesante no noso centro, traballamos con redes educativas e plataformas como Red Alumnos, Google Drive. Estamos facendo pequenas experiencias con realidade aumentada, é dicir, é un paso adiante. Nós pensamos que non se lle pode poñer cancelas ao campo, e o que non pode ser é que a escola estea de costas á sociedade e se proíban o uso dos dispositivos móviles. E nada máis, vos invito a que vexades a nosa experiencia, a Tabletea. É unha microexperiencia, pero a nós non nos importa, preferimos empezar por algo moi pequerrecho e despois ir avanzando. Eu considero que sempre as grandes innovacións veñen de pequenos cambios, e poucas persoas van facendo moito. Moitas gracias. Ola, son Isabel, veño do CEIP Marquesa do Pazo da Mercé. E a verdade é que as TICs teñen na miña aula moita influencia, debido a que as uso constantemente, diariamente estamos traballando as TIC na aula de distintos ámbitos. Da igual que traballemos coñecemento, que traballemos matemáticas ou lingua. Buscamos un momento para usar as TIC e traballar na aula. Tamén estamos facendo unha curta de animación na que as TIC teñen moita envergadura e os nenos aprenden a dominar o ordenador, os equipos e todo o material que necesitamos para que as TIC na aula sexan algo importante para eles. Bueno, yo me llamo María Teresa Barreiro Gago, soy del Colegio Casa de la Virgen de Cangas y me han dicho aquí que explicara un poco qué supone para mi trabajo las TIC. No tengo nada especial que deciros, más que yo utilizo las TIC en el colegio para entrar en contacto con los alumnos y con los padres. Por ejemplo, para mí fue muy importante el día que aprendí a hacer un blog y las posibilidades que da. Entonces, con el blog, si algún alumno, por ejemplo, no viene al colegio, puede ver desde su casa todo lo que estamos haciendo, qué tareas tenemos. Si pongo algún vídeo también aparece allí. Del blog de la clase tenemos otros blogs de conocimiento, de matemáticas, donde también pueden establecer juegos. Y entonces, con todo eso un poco trabajamos. Y al mismo tiempo, que tengan un sitio donde ellos pueden estudiar desde donde quieran, porque se pueden conectar virtualmente, sin tener que tener su libro cerca, ¿no? Y entonces también tienen acceso a los libros digitales, donde ellos pueden estudiar o ver o practicar lo que quieran o incluso jugar desde su casa, la casa de los abuelos, de vacaciones o donde quieran. Y esto un poco fue la idea, ¿no? Un contacto entre padres y un contacto entre alumnos y que tengan acceso desde todos los lugares. Y nada más, esta es un poco mi experiencia. Hola, boas tardes. Chámome Esther Martínez e son profesora de especialista en inglés en secundaria. Segunda etapa educativa que me toque no momento, sempre teño como referencia o uso do meu blog educativo. Sí? Aí levo todas as miñas ferramentas e todas as miñas presentacións, diversos materiais e diversos recursos que utilizo cos rapaces, se son de etapa da ESO, se son de bacharelato ou se son de educación de adultos, como é o caso agora que estou nun IES que ten o bacharelato de semipresencial. Temos unha plataforma educativa, unha aula virtual, que é a que nos sirve de apoio en contacto cos alumnos. Ao mesmo tempo, esa aula virtual ten un foro e ten un correo electrónico con o que nos interactuamos cos alumnos e lles facilitamos, a parte das guías educativas que teñan xa como base, lles facilitamos, unha atención máis personalizada, lles facemos, cos recursos das TICs, con múltiples recursos, lles facilitamos exercicios que lles servan un pouco máis para, eles saber un pouco por onde teñen que utilizar a materia, como teñen que utilizar a materia, de que xeito. Son unha firme defensora do uso das TIC no ámbito educativo porque creo que motiva aos estudiantes, é unha ferramenta con a que eles se senten moi a gusto, entón nós temos que estar aí, en ese ámbito deles, non? Entón, que son firme defensora das TIC, e sempre estou enredando con as TIC. Gracias.